as teleoperadoras e teleoperadores de Extel e Atento, que realizan atención telefónica para Movistar, están fartas da súa precaria situación laboral. Exixen condicións de saúde laboral adecuadas, distribución da xornada racional e estabilidade no traballo, así como readmisión do persoal despedido, a retirada das sancións e o cese inmediato do acoso. Por todo isto, este 7 de abril retomaron as movilizacións que iniciaran a comezos deste ano e que desta volta coincidiron con paros de 2 horas en xornada de mañá e de tarde, levando a cabo cada súa manifestación desde os centros de traballo até a sede de Telefónica na Coruña. Os centros, tanto en Excel como en Atento, a explotación a que nos está levando Atento, as baixas, os despidos que hai xustificados, as presións, a humillación que nos fai día a día, por iso. Agora o único que importa neste momento son as ventas, entón o cliente xa non ten importancia, pasou a un segundo plano, solo temos que vender en 4 minutos e ofrecerlle polo menos 2 produtos e intentarlle resolver a consulta, que normalmente non se resolve. Fronte a imaxe deturpada dun teleoperador satisfeito que Movistar utiliza na súa propaganda, o cadro de persoal reitera que as protestas continuarán adiante mentras non sexan atendidas as súas demandas.